Pues en Galicia está ocurrendo dende fai, pues eso, 2 anos e medio, 3 anos, pues es unha pequena revolución dunhas crianzas trans que empezan a visibilizarse, empezan a nomear, sobre todo, unha realidade que sempre existiu, pero que parecía que ninguén quería, bueno, pues eso, visibilizar, que é a transexualidade infantil. O proceso de Sara foi moi do día a día, non hai un antes e un despois, senón que é algo que fomos vivendo dende que era moi cativa. Bueno, ao principio trataba de mostrarnos o que ela sentía pois, a través das súas vestimentas, dos seus xogos, sí, de disfrazarse, non? Como que ela entendía que era unha muller hiper mega femenina. Logo empezou pois a decir de unha maneira bastante clara e aberta pois que de maior ela sempre sería unha muller, sempre proxectaba o seu futuro en femenino. Socialmente non está aceptado pois que o que a xente lé como un neno pois que xogue con nenas, que xogue con bonecas, non está aceptado, entonces empezaron os insultos e ese castigo social hacia ela pois provocou que deixara de ser esa nena, bueno, máis espontánea que era antes, non? E aí sí que xa empezamos a ver un certo sufrimento, logo ademais pois xa nos enteramos de que no colexio pois lle chamaban mariquita ou, bueno, que podemos considerar acoso. Era unha loita contra casi todos os estamentos, non? E un deles era o personal sanitario. O personal sanitario hai moito desconocemento, había moito desconocemento, agora, nestes 3 anos, evidentemente, fixéronse moitas cousas, e entón xa é outra cousa, xa se ve desde outra maneira, desde outro punto de vista, non? E o ámbito sanitario había moito desconocemento. E en algúns casos, eu non diría desconocemento, en outros casos, incluso, se non falamos de mala fé, non había unha boa predisposición, ni moito menos. Quer dicir, se o que pensamos que a preocupación o máis importante é o interés do menor e que o menor pois vas a un profesional que te axuda, en realidad non atopábamos nada disto, non atopada. Ahora sí é certo que ao andarse tantos pasos si se ven preocupacións e si se ven certos avances, pero a verdade é que encontrábamos moi pouca preocupación, empatizaban moi pouco cos problemas, e non había moita falta de formación e de interés no ámbito sanitario. E logo, cando xa a cousa se destapou dunha maneira máis aberta e ela decidiu que quería facer o tránsito, pois eu creo que despois xa o vivimos dunha maneira máis relaxada, máis, en fin, quero dicir que no sentido de que unha vez que ela fixo o tránsito, pois esa tristeza, ese malestar, ese chorar constantemente, desapareceu, non? Sara foi andando o camiño con, creemos, bastante menos complicacións das que esperábamos. E agora, Sara realmente é unha pequena máis, casi que danzas propias dunha pequena, cos medos propios dunha pequena e que a felicidade é propia dunha pequena, pero non con esos medos que tiña anteriormente, con ese dormir pola noite, con esa tristeza que tiña, non? Cando tiña 6 e 7 niños, que pois, a verdade pois, tiña unha tristeza, tiña esa doble vida, tiña, en fin, non, como pais veste afectado, non? Veste porque ves que algo pasa. Eu creo que non imaginábamos que íbamos a ter estes anos tan, bueno, sí, tranquilos nese sentido, podemos decir, para nada. Todo o que ten que ver ca asociación era inimaginable, non? Que fuera a suceder. E tampouco probablemente era inimaginable que houbera este apoio social ou esta, bueno, este, sí, apoio social hacia os nenos e as nenas trans. A verdad que non, nin nos mellores soños probablemente podíamos imaginar que a cousa fora tan ben. Antes era unha realidade que estaba ignorada e agora a xente pois, está máis concienciada, hai moito máis, hai unha visibilidade moito, moito maior. Entón, claro, eu se me preguntan fai 3 anos se me vexo neste punto hoxe ou se nos veríamos neste punto, eu diría, é imposible. Si logramos que cada pai, que cada nai vexa, queira o seu fillo e a súa filla trans como se querría calquera outro fillo, sen ningún tipo de límites,
probablemente o noso traballo casi estaría terminado, non? Nese sentido, porque cando as familias apoian as crianzas trans, calquera loita que vayamos a que vayan a iniciar vaise lograr, porque tendo a familia detrás é fácil, relativamente fácil conseguir os logros. O difícil é cando eres non te identificas co xénero asignado a nacer e encima non tes o apoio familiar. Eso é o peor que a unha crianza lle pode suceder. Co cal, no momento en que todas as familias apoien as súas fillos e as súas fillas trans sin ningún tipo de límites, probablemente o noso traballo estará realizado. Non sei se é unha utopía, se algunha vez se chegará a suceder, eu espero que sí. Neso estamos traballando, non? Que as familias queiran e respeten, que a sociedade entendan que isto é algo que a diversidade é un valor a respetar, e que os políticos entendan tamén que necesitamos, precisamos leyes que nos confiran todos os dereitos que como persoas teñen que ter.